Bueno, pois imos comezar entón co debate. Non sei se temos aí o micro por aí. Vale, perfecto. Ola. Bueno, grazas pola intervención. Vou me atrever a plantexar unhas cousas. Bueno, empezando un pouco polo inicio da túa intervención, donde poso o paradigma hexemónico do saber en cuestión, eu creo tamén que é o fundamento o paradigma mecanicista e causalista, o fundamento da propiedade privada e o fundamento da ficción da felicidade humana na propiedade. Entón, sabrás mellor que a min que estas linguaxes dan moito medo, estas tradicións diferentes. Pregunto se o capitalismo é incompatible con toda moral, que nova utopía política se pode desprender destas novas linguaxes? Un pouco para enlazar co resto da semana. Grazas. Bueno, vale. Efectivamente, entendo eu que a relación dos paradigmas dominantes van estar sempre correlacionados, polo tanto, o que se xa dominante na teoría do coñecemento probablemente o sexa tamén a nivel económico. Cando menos sería fácil argumentar ou podría facerse que unha liña centrada no, especificamente no material e deixando de lado pois, outras vías de acceso ao real sería fácil identificarlo con material en tanto obxecto material ou en canto específica preocupación pola vía económica que entendo que é a base fundamental do capitalismo. Entón, nese sentido, concordo. Alternativas. Claro, eu... A ver, si preguntas por utopías, entón, claro, utopías políticas son máis fáciles de ver. En concreto, pois, supoño que será un tema que sairá mañá, ou eu quero pensar que mañá sairá este asunto, pero en concreto modelos que están basados en unha idea organicista da natureza a nivel ecolóxico, entendendo, polo tanto, pois, o ser humano e a súa vida no mundo de outra maneira, claro, vai camiñar sempre en confrontación directa coa posición, vou chamar industrial, actual. Ora, como se chega realmente a que iso sexa unha posición máis ou menos mayoritaria na poboación, eu non o vexo. Eu non o vexo. De feito, claro, a min me parece que el... Bueno, eu intentei dar a entender que sen un replanteamento interno das nosas propias posturas e do que implica para nós o dominio absoluto do eu, no peor dos sentidos da palabra, é imposible sair do modelo económico. Que plantear unha alternativa política asumida por persoas, incluso diría mayoritariamente varóns, centrados nun eu que quere propoñer unha serie de medidas concretas que quere levar á práctica porque é unha finalidade que o seu eu ten e mantén, a mí non me parece que aporte demasiado. Outra cousa é que sexa, por suposto, seguramente, mellor que o actual. Entón, que sería preferible, de acordo. Pero eu non vexo novedades se non hai ese proceso de cambio do que solamente, penso que solamente somos responsables a nivel individual. Como se consigue que os individuos fagan un proceso de cambio
Eu digo yo a miña filla, digo esto así por decirte algo, porque o proceso educativo tería que ser diferente, e as nosas relacións sociais entre nós terían que ser diferentes, o cal se pode facer a un nivel pequeno, en grupos pequenos, pensar que iso podería irse ampliando ou despregando ao longo do tempo, soster unha pequena comunidade que dote de sentido afectivo e existencial ao grupo ao que cobixa, pero sempre vai ser unha micropolítica a nivel macropolítica, a nivel xeral. Eu estou igual de perdido que os demais. A ver por dónde empiezo yo lo que quería decir. Sí, quería llamar la atención sobre la relación existente entre la conciencia y el subconsciente. Por supuesto que yo creo que ese es el gran meollo de la cuestión. Llamamos subconsciente precisamente a lo que está por ahí debajo y de vez en cuando sale, no sabemos muy bien cómo, y durante un instante, que es lo que constituye la conciencia, porque la conciencia es una especie de fosforescencia que pasa continuamente y todo lo que no está en el presente de alguna manera, pues está ahí almacenado en el almacén. Y no sabemos, lo primero que no sabemos es cómo surge nuestra conciencia, cómo se forma nuestra conciencia, porque las primeras etapas son absolutamente desconocidas. Es decir, ¿qué pasa cuando el niño nace? ¿Qué pasa cuando va desarrollándose y va aprendiendo cosas y va percibiendo el mundo y va concibiendo el mundo? Pues que llega un momento en que, a partir de su experiencia, tiene ya una visión formada de lo que hay. Pero esa visión formada no es el mundo. Es decir, el mundo que nosotros vemos alrededor no es todo el mundo. Es el mundo que hemos metido en nuestro interior. Es decir, la percepción que tenemos de todo lo exterior es porque la hemos asimilado y hemos interpretado una parte de ese exterior como la realidad. Eso que ocurre a la escala individual ocurre también a escala histórica. A escala histórica, pues sobre el pensamiento de otros tiempos no tenemos mucha idea. Es más, la idea que tenemos la vamos a extraer precisamente de nuestro presente y de lo que nosotros hemos podido organizar. Eso ocurre, ya digo, a dos niveles, el nivel del individuo y el nivel de la especie. Entonces ahí hay un gran almacén desconocido que reconstruimos. Y lo que tú has hecho realmente es extraer varias reconstrucciones que se han hecho de ese almacén de pensamiento. Ese almacén de pensamiento, tenemos la idea un poco de que se ha transmitido por copia. Es decir, que lo que unas religiones, por ejemplo, han tomado de otras, lo que unos mitos han tomado de otros, pues lo han copiado. Pero lo que no tenemos muy claro es por qué lo han copiado o por qué lo han asimilado, porque existen una serie de ideas básicas que están subyacentes ahí. Eso es un poco un camino de ida y vuelta que de una manera o de otra tú has estado exponiendo ahí, un camino de ida y vuelta y un camino de construcción y reconstrucción, de construcción y reconstrucción, y un camino, digamos, dialéctico. Si nombramos entonces ese concepto de dialéctico, otra vez estamos estableciendo pues una visión muy pobre, porque es mucho más complejo que esa idea tan fácil de transmitir, que precisamente su éxito, como el éxito de todos los conceptos estos de la alquimia o de la astrología, son fáciles de transmitir porque fijan imágenes. Entonces tenemos esa visión de la dialéctica, tesis, antítesis, síntesis, aplicada a una cosa. Pero no hay que aplicarlo a una sola cosa, porque hay que aplicarlo a un mundo tremendamente complejo y siempre lo vamos a hacer desde nuestra propia interpretación, como personas concretas que ven lo que ven
y como sociedades concretas que también ven lo que ven y que perciben lo que perciben de lo anterior, de lo desconocido, igual que nosotros nos inventamos un subconsciente imaginario sobre ese subconsciente real que forma nuestra historia personal y que colectivamente también funciona de esta manera. Eso es lo que yo he extraído un poco de tu charla. Muchas gracias. Muy bien, gracias Abraham por tu magnífica y profunda intervención. Creo que el tema estriba en ver cómo esa simbología que ti falas tiene realidad con la actual. La primera cosa que me extrañó fue que en esa pirámide caldea terminase precisamente con una simbología judea. Arriba de todo aparece Israel y aparece una serie de... Vásme a decir, es que si superas o que a pirámide caldea, hubieras llegado a conclusión sin hacer una pregunta que no se necesita. Pero bueno, está ahí la pregunta. A segunda historia que me interesou foi que, a pesar do que dice a miña compañeira, de que o discurso non ten moito de extraordinario nin de revoltoso, creo que a revolta italiana de Toni Negri, que para ti non debe ser algo desconocido, pois tamén está interesada en isto. Temos un problema na aula Castelao, porque cantidad de veces, desde fai no sé cuánto tiempo, por lo menos desde que Toni llegó a París, intentamos traerlo y no hubo manera, posiblemente porque los intermediarios que teníamos no eran válidos. Y luego, pues, en cambio, no tuvimos ese problema con el pensamiento de Deleuze, porque ahí sí que hubo dos o tres profesores de la universidad da Universidade Central, que nos veu a falar de todo iso que podía chegar a él. Bueno, o problema sigue estando para min en que pasa con a pirámide caldea, que pasa con a simboloxía judea digamos que estrutura mental occidental. Nada máis, grazas. Bueno, pues muchas gracias por la pregunta. Bueno, sobre la pirámide caldea, realmente solamente voy a decir que claro, como es una imagen que pretende enlazar con el lenguaje astrológico, simplemente la cuestión es que las funciones que en esa mitología corresponden a cada uno de los deuses, que a su vez corresponden a cada uno de los planetas, digamos que un proceso evolutivo da conciencia que efectivamente é contemporánea, se mantén contemporánea. Claro, eu como non considerei que non tiña moito tempo para pararme, pero efectivamente se va seguindo paso a paso cada un dos escalóns, vai representado cada un dos planetas que vai formando a personalidade case en sentido cronolóxico se o ve un de maneira clásica. Por eso coa meza coa lúa, que a parte do inconsciente máis personal, a parte máis afectiva, máis familiar, Mercurio, que é a parte comunicativa, cando unha aprende a comunicarse cos demais, Venus, que é a parte máis afectiva, xa non nun sentido primario, senón do recoñecemento do outro, de outra persoa, e logo Marte, que representa o impulso de loita e de guerra e de pelea, que nese sentido é a cristalización da identidade como loita polo propio, logo é Xúpiter, que é o proceso expansivo, xa de xenerosidade, unha vez que o propio está conquistado, e remata con Saturno, que é a sabiduría xa da vellez,
xa máis contractiva, xa máis estruturada. Entón, nese sentido, efectivamente, corresponde con modelo de vida máis ou menos occidental ou máis ou menos clásico. E as forzas transpersonais pois son as que refiren, en principio, pois a modelos que poden ser sociais ou, en todo caso, que están fora da estrutura psíquica. Por iso, ao principio, poden ser un perigo e logo poden ser unha ampliación. En todo caso, que isto teña relación coa simboloxía xudea, a mí é algo que me parece superinteresante. É dicir, non lle vexo ningún problema, ao contrario, a mí o que me parece interesante precisamente que en lugares tan diferentes, con linguaxes en teoría tan diferentes, estean a facer as mesmas estruturacións ou a mesma idea. O que necesitaríamos saber, en todo caso, é por que se verdadeiramente funciona ou que papel cumplía, porque eso cumplía un papel concreto no período da infancia e da adolescencia real das persoas. É dicir, vían como pasos marcados na súa vida que tiñan necesariamente que cambiar, polo tanto, de estado. Eso sí que non o temos hoxe, por exemplo. Creo que non temos claramente marcados momentos ou épocas nas que a persoa deixa de ser o que era para converterse noutra cousa, ensinado de maneira explícita. Temos restos, normalmente en relación co sistema educativo, a procura dun traballo, ao mellor, pero, desde logo, non con eses ritos tan importantes en toda a antigüidade que axudaban a que o ser humano estivese sempre orientado, digamos, en perder pé na súa propia sociedade. E esa é, pois, a riqueza que a mí me parece que ten. En todo caso, pois, moitas gracias. Hola, Abraham. Bueno, unirme a todas as felicitacións, ¿no?, que se chacaban de facer aquí, agradecer, ¿no?, a posibilidad de escoitar un discurso radicalmente contrahexemónico, ¿no? E, si te entendín ben, hai algo así como unha tradición subterránea de discursos contrahexemónicos que ven de moi antigo, ¿no?, as linguaxes simbólicas. Quería facer unha pregunta. Pensas que dentro da tradición racionalista occidental e hexemónica xa non é posible ninguna, digamos, entre comillas, salvación? Gracias. Ni idea. Bueno, perdón, era para rir un pouco. Claro, eu non querería falar de salvacións no sentido de que non penso afirmar que estamos nun momento de condena, nin de escuridade máxima, nin nada polo estilo, non o penso facer. O que pasa é que, claro, a deriva, unha das derivas dese racionalismo se cadra acabou sendo ou acaba sendo excesivo. Tampouco vou defender en ningún caso unha visión anticientífica ou, non sei como dicir, ou defensor da homeopatía fronte a cirurxía. É dicir, polo tanto, pois non vou a criticar a razón humana como instrumento imprescindible, nin a ciencia como mecanismo riguroso. Ora, o que sí, claro, o que sí me preocupan son os excesos en xeral que son evidentes na sociedade nosa contemporánea e claro, tampouco diría eu que sexa necesario eliminar
por exemplo, desenvolvemento tecnolóxico, non o creo tampouco. Non, eu estou intentando centrarme en que non vale tampouco con dicir que hai que facer un uso racional da tecnoloxía ou hai que facer un uso racional dos recursos. Eso está moi ben se a persoa verdadeiramente toma conciencia da situación. E para que tome conciencia da situación, ao meu xuízo non chega con elementos estrictamente racionais, porque teñen o perigo de defender un posible progreso tecnocientífico continuo que vaya a dar precisamente coa salvación. É dicir, por exemplo, hai un problema coa crise climática. Aparecerá un desenvolvemento tecnolóxico que acabe conseguindo que de alguna maneira, etc. E a min o que me interesa é ver que se tú pos aí o teu interese, o que vai a perder a liña vai a ser o cambio do teu propio modelo de vida, que vai, que no o final é o que sostén un pouco o proceso. A mí non me interesa ver esperanzas no exterior se iso implica que eu poda estar tranquilamente levando a mesma vida que levaba ata o de agora e vivindo na mesma vía, que non sei como chamala, consumista, vou dicir, que se leva mayoritariamente na sociedade. Se cadra hai que probar outras ferramentas. Pero, dende logo, igual que en algún momento intentei dicir que a demencia e a psicose é algo que hai que evitar, cousa que non se cansaban de dicir, por certo, Deleuze e Guattari, cando tanto éxito tivo Anti-Edipo e a xente toleaba literalmente, dicir, pois eso non era o que buscaban eles. Había que evitar o esquizo, en un sentido clínico. Pois aquí é igual, dicir, eu non vou a criticar a razón como tal, pero o que pasa é que a absolutización en xeral non está dando resultados, me parece a min. E, por suposto, con todo isto non te contestei. Pero non sei que máis dicirche. Di que sí, di que sí. Bueno, se non fará ninguén, entón falo eu. Mira, Abraham, o primeiro, chapó. Porque eso leva detrás moitísimo, moitísimo, moitísimo traballo. E aínda por riba nun tema que agora mesmo parece que non vale pa nada. E non é verdade. Porque o xogo que se fixo coa mitoloxía xa dende o principio, non? É aprender o que o mellor non se pode facer coas cousas no sentido a mitoloxía, a ver, serviu para ensinar o mundo, serviu de propaganda, serviu para os gobernos hexemónicos, etcétera, etcétera, etcétera. De feito, ti sabes que calquera mitoloxía é un traballo dificilísimo porque teñen saídas absolutamente para todo, porque todo intentan explicar e intentan defender o que queren defender sempre. Entón, eu non é que teña ningunha pregunta en concreto, a verdade, porque eu estou esperando polo teu libro, que claro, eu son de clásicas, a mí interesame moitísimo, non? E parece que cando falamos destas cousas estamos falando dun mundo paranormal. Non, estamos falando de como evolucionou unha historia paralela nunha serie de civilizacións. E como se utilizaron para un montón de xogos, empezando pola alquimia. Jung, por exemplo, segue a explicarse, segundo Keynes, e non lle poñen pegas. Porque nos arquetipos conductuais, por exemplo, nalgúns pode que teña razón. É dicir, eu estou de acordo contigo, a razón é importantísima, pero coidado tamén co inconsciente e cos medos que é o que están a dicir todas as mitoloxías de todos os tempos e os filósofos tamén. Cuidado cos medos, e volvo ao que estaba a falar ao principio, non se pode crear sociedade que ten que empezar polo territorio, efectivamente polo povo, sen que un supere os seus propios medos. E se son inconscientes, non os ves, non? Entón, primeiro, loitaremos aí, que xa o sabemos, que hai por aí algo que non coñecemos, que é superior a nós, etc, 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 pero que está, non é palpable.
hay que superarlo para poder de verdad empezar a hacer política terrestre, ¿no? Codo lado, olvidar o EU de una puñetera vez, desde luego, no utilizar absolutamente ningún discurso para coaccionar, se sea da forma que sea. Porque a mí esto de utilizar a mitoloxía sonaba moito ao que decía Olga onte, non? O estas linguaxes tan guais en educación, non? Que a esquerda din que son tan novedosas. Mira, para empezar, teñen todas... bueno, xa teñe bastante tempo, pero parece que hoxe xa falar de protocolos e non sei que, e bueno, xa soa con linguaxe, todo esquerda e abú, abú, abú. Mira, no. Entón, imos a empezar, de verdade, a estudiar, a mirar as cousas como son, a empezar a criticar e, sobre todo, a non deixarnos guiar por discursos hexemónicos. E isto é así. E o único que se pode facer é estudar, no? E vendo como pasou dende o principio da humanidade. Antes facíase co mitos, agora faise coa linguaxe. Bueno, vale. Moitas grazas, de verdade. Grazas a ti. A mí o que me preocupa é pensar cal sería o que se podería aproveitar máis como rito de unión dentro dunha propia sociedade. Houbo ao longo da historia, sempre as houbo e funcionaban dentro dese momento concreto. Agora eu non vexo exactamente cal é, ou si o vexo vai en torno ao modelo consumista que nesta liña non interesa. É dicir, nos misterios de Eleusis eran totalmente vertebradores da cultura antiga porque ensinaban, de alguna maneira, a experiencia da perda do medo á morte. Non sabemos moito máis, porque non se sabe moito daquilo, non? Pero eso sí o sabemos, que todos dicían que saían dali transformados, como para enfocar a súa vida de outra maneira. Na era cristiana, bueno, pois o cristianismo ten moito que dicir aí. É dicir, os ritos cristiáns funcionaron para ao longo dos séculos para un montón de comunidades. Seguramente funcionen aínda para algunhas delas, pero no momento contemporáneo actual, se hai un rito compartido por todos, ten que ver coa propia interiorización do capitalismo en tanto mecanismo de consumo ou de intercambio con mercancías, que eso é o que non está funcionando como unión da sociedade nin como unión do xénero humano como tal. Tamén tradicionalmente empregouse sempre a figura dun inimigo común como para unir a propia sociedade entre sí. Hoxe non está a funcionar coa crise climática, por exemplo. Si, con Putin, si. Coa crise climática, non. E non sei por qué. Normalmente funcionaba esa estrategia. Hai un inimigo común que hai que evitar e temos que unirnos na mesma liña para... agora non. Entón, a min o que me preocupa é que tipo de mitoloxía política, con que tipo de planteamento político podería funcionar para potenciar un cambio de vida precisamente máis racional, non máis irracional. O sea, cun uso máis racional da situación. E iso é o que eu non vexo, porque non estou igual de confuso que o resto. Una pregunta. ¿Qué relación hay entre la mitología y la religión? Es una pregunta que me fai usted a mí. O sea, segundo a mi opinión. Digo, me pregunta según mi opinión o según alguno de los autores que hemos dado. Según lo expuesto aquí esta mañana. Según lo expuesto aquí, vale. Según lo expuesto aquí, las mitologías son las que sustentan las religiones. Toda religión contiene una mitología, de un tipo o de otra. Aquí, eu intentei falar de autores que non se toman a mitología como simplemente unha metáfora, sino que o toman como algo real.
e que cumple unha serie de papéis reais e que ten pues, un pouco que ver coa maneira na que un pobo ou un individuo se relaciona consigo mesmo e con todos aqueles que ten ao seu redor. Iso é o que intentei dicir. Espera. ¿Y no piensas que actualmente es precisamente el pensamiento hegemónico? ¿Cuál? El de la religión. El de las religiones. Si sumamos todo el pensamiento de todas las religiones, yo creo que son hegemónicos. A mí me da la impresión. A ver. Hai discursos hexemónicos e as institucións son hexemónicas. E as institucións eclesiásticas son hexemónicas porque manteñen un discurso hexemónico. Ora, se tú entendes a religión non como algo que ten que ver coa institución, senón con algo que ten que ver coa formación da persoa ou coa formación da sociedade e, en todo caso, algo que é importante ou non para as persoas, independentemente de se está ou non institucionalizada, eu non o vexo hexemónico. Hoxe en día, noutros tempos, sí. En todo caso, que é hexemónico é que el como se cristaliza ou como se, de novo, se institucionaliza iso en determinados momentos, en determinados lugares, esas institucións seguen vivas, con moito poder actualmente. Entón, nese sentido, estou de acordo. Pero estou intentando falar do que está no fondo diso, non na cristalización institucional. Eu estou intentando falar da función interna, que está a marxe totalmente da institución. A religión da que eu estou falando, ou das mitoloxías das que eu estou falando, nada teñen que ver co que planteen as figuras prominentes da institución desas religións concretas, que están, claro. Que ben, que galego, que maravilla. Xa falaron todos, hasta luego. Hablaron todos los filósofos y los maravillosos. ¿Alguén de arriba quere falar agora? Son si falaron. Ti. Sí. No. Bueno, pois eu estaba esperando que acabaran de falar todos os que saben falar. E sobre todo os que saben moito de filosofía. Eu, desgraciadamente, na vida non fun filósofa, pero asisto a todas as semanas e agradezco de moito todo o que nos enseñades. Entón, eu neste momento é que podía contarvos unha cousa, pero a mellor escandalizas esta xente. Escandalizadevos. Seguro. Mirade que vou a decir unha cousa moi dura, Bueno. Mirade. Eu fun bautizada, lóxicamente, fixen a primeira comunión vestida de blanco, visitei Sudamérica e, según os meus fillos, non fixen en América máis que 5 sudacas, 5 nenos nacidos en América, co cual, para min, a palabra sudaca non ten esa connotación peyorativa que ten pos demais. Bueno, pois a partir de aquí vou vos contar o horror, E cuidado, se algún se escandaliza, tape as orellas. Cando iba a morrer a segunda fiña miña, con un tumor cerebral aos 57 anos, plena de facultades, deixando 3 fillos e tal e cual, cheguei a Pontevedra, porque eu estaba con ela en Santiago, cheguei a Pontevedra a buscar algo que me pedira. Entón, pasei pola Peregrina, e unha ex-alumna miña que me quería moitísimo deu-me un abrazo apretado. Eu deixeime apretar e disfrutei daquela aperta. Pero é que resulta que despois me dixo no oído: "Nené, Dios te está haciendo un trono en el cielo para que disfrutes con todos tus hijos allá." 2 hijos muertos de 5 sudacas que había hecho en Sudamérica. Entón, lle dixen: "Mira, a tu Dios te lo metes por el culo e le dices que, por favor,
te mate a ti los dos hijos y que te haga a ti el trono, que yo quiero seguir viviendo a ras de tierra. Pues eso quería que comentaras, a ver cómo podemos facer os que xa non creemos nese Dios maravilloso máis que para facernos daño. Penso que se miña nai viviera neste momento, diría, é que Dios te ha castigado. Bueno, eu creo non haber feito na vida ningún cousa mala para que Dios me castigue coas mortes de dous fillos. E digo-vos a todos, si se os morre a nai, o pai, o perro, o marido, fijaros que puxen antes o perro co marido, tal, pero non se vos morreu nunca un fillo, non sabedes o que a morte, o dolor da morte. Entón, nada máis, un abrazo para todos e moitas gracias para ti. Sinto yo moito. O que vostede dido de como... Yo tengo poco que decir, poco que decir. Comparto a visión de ese tipo de visión da religión que eu detesto, igual non tanto como tú, pero tamén en parte. E non comparto para nada a visión de ese Deus que non é dende logo aquilo do que eu tentei falar. En ningún caso ese tipo de Deus, nin a utilización que del se fai por todo tipo de institucións e por todo tipo tamén de individuos con poder. O consuelo, en todo caso, non estará tampouco aí, pero témome que é unha búsqueda exclusivamente individual e precisamente non creo que ningún te poda dar ninguna resposta que te valga ata que non a atopes ti, se te sorte. E non hai moito máis que dicir, creo. Eu teño sorte de vivir o que vivi. Se te sorte de encontrar algo que te consiga. Non, non, eu digo, se ti dis que eu teño sorte de haber vivido o que vivín, ou se teño sorte de non haberme tirado por unha ventana. E se non o fixen en algún momento, ao mellor foi porque hai que limpar despois, e porque ao mellor queda un ollo por ali, outro ollo por alá, eu quero quedar inteira. Xa? Non hai máis preguntas, non? Sí, vale. Hai un libro divulgativo que seguramente é un libro menor, pero bueno, que de alguma maneira serviu para esclarecer e que siga sendo así un libro de actualidade, que é Sapiens, de Harari, non? E, sobre todo, me dá a sensación do que eu percibín que nos agarramos digamos, sempre a algo, como pode pasar con vostede, para servir de consolo, non? É dicir, seguramente a mellor non hai respostas e a personificación que lle damos a algunhas religións ou a algunhas ideas para soportar a angustia de vivir. Moitas veces, cando nos sentimos decepcionados, pois sentimos moita irritación, porque non acabamos de alcanzar, digamos, a plenitude, non? De coñecemento, como para sobrevivir con esa melancolía, non? A perda e a desaparición das persoas que máis queremos, non? Eu recordo unha entrevista así moi sinxela, a mellor é unha vulgaridade que vou dicir, Eduardo Lourenzo, un filósofo portugués que viviu o exilio e o ensino en Francia moitos anos, me fiz moita gracia porque a veces nunha resposta sinxela nunha entrevista así algo relaxada e un pouco simple, non? Lle preguntaban que de toda a súa experiencia dos anos vividos en Francia, sendo un país tan rico
no desenvolvemento do pensamento e que sempre era como unha especie de norte para filósofos e para pensadores, non? Entón, era no momento en que Le Pen, incluso o pai, incluso antes da filla, xa empezaba a aparecer como, digamos, a expresión pois, máis triste dunha Francia que sempre era como unha especie de bandeira, non? De vanguarda, e que un político desa índole pois, estaba arrastrando tanta simpatía nun país que sempre había sido como unha especie de referente, non? E el decía pois, que Francia, que era pois, esa bandeira, era un país que perdera a fe no seu laicismo, non? Que de alguma maneira, pois, no fondo, a mí me explicaba un pouco que incluso todo aquilo que nos había servido como unha especie de algo alcanzable, como un desenrolo das ideas, que incluso nin eso había servido para que non se desmontara non toda esa sociedade que había buscado na razón, digamos, e que volvía outra vez ás andadas, non? A formas máis... Bueno... Pois nada, que duro e que moitas veces necesitamos de proyectar a nosa irritación incluso sobre alguén que nos quera dar consolo, non? E que tamén sirve a nosa ira, non? Para proyectar sobre eles o noso desconsolo, non? Claro, a cuestión é se hai unha maneira que non sexa estrictamente individual de vivir iso, que a reacción non sexa precisamente reactiva, senón que poda aportar algo aos demais, como penso que tivo lugar no seu momento, en tantos e tantos momentos e en tantos lugares, con grupos pequenos de persoas que tiñan unha relación de outra maneira e que intentaban vivir de outra maneira, aportándose entre eles algún tipo de significado e de sentido que servían tamén como, non sei, como exemplo práctico aos demais. Non sei se... Claro, esa é, para min esa é a cuestión hoxe en día. E probablemente é unha cuestión que vaya non da man dunha religión institucionalizada. Probablemente veña de outra maneira, porque vai ser moi difícil facer isto dentro dos mecanismos férreos que ten calquer tipo de institución. Pero entón temos o problema de confluir, digamos, no camiño individual buscado. E aí é onde habería que buscar que tipo de mecanismos de unión poden existir. Como dicía, o clásico é apelar ao que une, incluso se iso que une é un perigo inminente. Pero se iso non dá resultado, hai que seguir buscando aí. Porque, claro, que non nos valería sería quedarnos cada unha súa esfera individual, que pode estar ben para resistir os problemas de cada un, pero non vai aportar a solución xeral. Se me oye? Hola, Abraham. Soy Olga. A ver, si por centrarme yo un poco, porque he vuelto a la facultad. Hacía tiempo que tenía yo olvidado este tipo de trabajo, ¿vale? De alguna manera, me está recordando cada dos por tres a René Girard y el Farmacos también, que no aparece por ningún lado, y también a la necesidad, tú corrígeme, de búsqueda de un discurso, de una nueva mitología, porque no, el ser humano no deja de ser mitológico y sobre todo no deja de funcionar en base a discursos que tienen efectivamente algún tipo de trascendencia, ¿vale? Y creo que ahora estamos faltos de esa mitología que evidentemente no puede dejar de lado la razón, pero que tiene que ser lo suficientemente potente, suficientemente estructuradora, como para que ese efecto que está generando un capital globalizador, que es el de generar estructuras, como diría la sociología de Bauman, de Sennett o de otros sociólogos, que son líquidas en tanto que son pequeñas comunidades o identidades que a veces se quedan en lo autorreferencial, no logran encontrar el vínculo de unión. El vínculo de unión que, por otras partes, también permite, efectivamente, también mecanismos
de purga y de limpieza como es el fármaco de toda la vida, que está presente en todas las religiones. Putin no puede ser eso, y de hecho no está funcionando así. Está siendo una cuestión muy particular, pero también muy superficial en ese sentido. ¿Por qué? Pues yo creo que por lo que el otro día dijo también Carlos Taibó, porque es evidente que aquí nos están oponiendo dos cosmovisiones distintas entre la lucha entre Ucrania y Rusia. Aquí no tienes eso que clásicamente era comunismo contra capitalismo o nada semejante. Eso es lo que ha logrado el neoliberalismo, el capital y el neoliberalismo, disolver tanto la posibilidad de colectividad, que lo único que están surgiendo es precisamente identidades que no logran unir. Jule lo decía el otro día, hay que hacerlo por pasos, desde abajo. De alguna manera también hay que hacer funcionar las instituciones de arriba, porque son las que crean servicios. Pero desde luego lo que necesitamos, vuelvo a decir, tú corrígeme, puntualízame, es una mitología nueva. Pero una mitología que no es necesariamente religiosa en el sentido que evidentemente clásicamente fundamenta nuestra cultura, ni católica y mucho menos institucional. Pero sí un relato coherente y lo suficientemente potente para que cree esa resistencia. Imagino que vamos por ahí tampoco y no puede estar basado exclusivamente en una razón instrumental que ya criticó Escuela de Frankfurt y diferentes movimientos marxistas también. Es básicamente por situarme yo. Sí, yo concordo. Es decir, hay a cuestión é que, claro, da mesma maneira que en determinado momento de absolutismo racional hai que levar o terreo a outro lado, claro, tamén hai perigos do contrario, efectivamente, cando está todo demasiado disolto é difícil facer algo a partir dai que non sexa precisamente deixarte disolver no asunto, de aí o de disolver e coagular outra vez, non? É a cuestión continua. Ora ben, claro, eu non sei se é posible evitar a institucionalización do xurdimento dunha pequena comunidade que acabe sendo, para que teña verdadeiramente empaque, vai a ter en parte que institucionalizarse, e se non o fai, o seu ámbito de influencia vai ser moi pequeno. Claro, non tiña pensado traer o asunto aquí, pero para a discusión de toda a vida entre o movimento social e o feito de convertir ou non converter en político, en partido político ou movimento social, está nesta discusión. Decir, se tú te mantes nunha posición de oposición porque non vas facer en ningún caso, vas a formar parte dunha institución de poder, perfecto. Pero o teu ámbito de influencia vai ser máis pequeno que se o faz ao revés, inversamente proporcional ao risco da túa propia corrupción interna. Claro, entón, es que ni puta idea. Claro, está en un momento aí no que el a procura de amplificar a propia influencia vai da man cunha serie de perigos graves. Centrarse exclusivamente, como eu en parte tentei defender, na cuestión individual de transformación personal non te asegura nada dende o momento en que tú estás na túa casa. Na túa casa, si tes algo de sorte, pois non pasan demasiadas traxedias ou as tes máis ou menos dominadas. Entón, eu para min, o sentido dunha nova mitoloxía, que por certo é aquilo que obsesionaba os idealistas alemáns, por certo, estaban todo o rato falando deso cando eran novos no Liceo de Tubinga, ademais, claro, como conseguir algo diferente do que hai, pero que plantee unha simboloxía suficientemente potente que una a individuos entre sí, resignificando a realidade da que un fai parte. Ora, estás colocado ao lado do perigo dun absolutismo radical baseado na simboloxía dende o momento en que se converte en dominante, en hexemónico, en institucional. Entón, non sabe un que facer. E aí está la... Así que non hemos concluído nada. No quero Mira, vamos a ver, sei que estou abusando, pero gustaríame saber que pensas ti, porque eu, desde o meu tal, penso que as religións foron montadas para dominar os povos.
sí ou non, pero non me contestes todavía. Si cada povo fixo a súa religión, para que a fixo? Para ter a xente caladiña, porque Dios te pode castigar, porque Dios non sei que, porque Dios non sei cuánto. Entón, eu non teño moi claro se as religións sirven para algo ou se simplemente sirven para someter a xente. Mira, eu teño un fillo que tiña unha novia e me decía, mamá, es que Marga cree en Dios. E eu dixe, bueno, pues déjala creer en lo que quiera, que más da que crea en Dios que crea en otra cosa. E como aquello non le convencía, le dije, mira, para mí, que no quiero decir que sea para todo el mundo, la religión es como un bastón. La persona que no puede ir por la vida sin apoyarse en el bastón, pues tiene un bastón y la religión le ayuda a pasar por la vida de una manera digna, sin irse cayendo a los lados. Entonces, no sé si yo dije a novia o no, pero a novia dejó de practicar, no sé si de creer. Gracias. No, bueno, eu estou a intentar falar de outra cousa. Eu concordo contigo no papel que aproveitou da religión determinados movimentos políticos e institucionais que aproveitaron a religión para iso e para moitas cousas máis. Ora, para min iso nada ten que ver cunha cuestión de búsqueda interna do que cada un considere que ten sentido. E, de feito, desconfío un pouco da imaxe esa do bastón, porque se iso quere dicir que podemos camiñar solos, nos como persoas modernas, contemporáneas e racionais, sen apoiarnos en nada que non podamos tocar ou que non podamos demostrar coas nosas propias ferramentas, eu penso que iso tamén ten un perigo grande que habería que intentar evitar. Pero que pase que, claro, na visión institucional concordo, pero hai máis que eso, creo. Facemos a última pregunta, que estamos a sustituir. Hola, buenos días. Muchísimas gracias por tu conferencia. Yo soy bastante fan de Schelling y me ha gustado mucho lo que has expuesto y sobre todo lo de las figuras, estas arquetípicas mitológicas que creo que están en el sustrato de toda configuración personal. Pero sobre todo quiero agradecerte otra manera de pensar que sin dejar de parte lo racional nos enseñe también a mirar en profundidad dentro de nosotros mismos y a mirar de cierta el prisma que somos todas nuestras complejidades desde otro lado. Cuando Hölderlin decía todo está lleno de dioses, que fue una frase que ha dado mil vueltas, o para qué poetas en tiempos de penuria, por ejemplo, yo creo que los poetas y los dioses hay que defenderlos precisamente en tiempos de penuria por el valor simbólico que tienen. Y en este sentido, agradecértelo. Y nada más. Buenos días o buenas tardes. Moitas gracias, de verdad. Moitas gracias porque é pues moi satisfactorio ver que un pode compartir querencias e visións que se cadra son máis distintas ou cando menos non tan dominantes. E claro, é unha visión moi antiga, esa de está todo cheo de deuses, moi, moi antiga. Os idealistas alemáns conseguiron repetir esa configuración na súa propia formación, na súa propia maneira de ver o mundo a través do que, da situación da que partían. E isto é o que nós non estamos conseguindo facer, cando menos se un non ve, que tamén se podería ver dende aí, que os deuses hoxe están igual de presentes que sempre, o que pasa é que, bueno, simbolizados en algunhas cousas que igual pues non son as que nos vemos máis factibles, tipo pues a tecnoloxía ou a absolutización da ciencia clásica, e entón todo que servise como para facer unha mínima apertura mental que nos levase a buscar tamén dentro nosa para buscar algún tipo de cambio que poda aportar algo demais, calquera ferramenta sería benvida.
Así que, bueno, muchas gracias. Gracias a todos.